Case 3 millóns de galiñas foron sacrificadas en España nos últimos meses. A responsable, a gripe aviaria. Detrás de cada gromo hai explotacións arruinadas e pánico a que a enfermidade se siga expandindo. O virus da influenza propágase sen freo por Europa. De momento, Galicia librou de ter focos en granxas. Como medida preventiva, todas as aves de curral levan confinadas en 11 concellos dende o pasado 20 de xaneiro. E aínda que a corentena é necesaria para evitar os contaxios, tivo consecuencias para a saúde das galiñas. Así o contaba no termómetro Lola, de Sanxenxo. Estou moi mal, moi enfadada, porque teño as galiñas encerradas e teñen unha depresión que non podo máis. Eu creo que teño depresión con elas. Non me poñen huevos. Están deprimidas. Os galos teños que ter encerrados porque se os boto fora matan máis vivas. Agora, as prohibicións amplíanse. Os contaxios non paran de medrar e, aínda que non houbo positivos en granxas galegas, si se atoparon gaivotas silvestres coa gripe. Con este panorama, o goberno decidiu ampliar as restriccións. O peche de galiñas afectará agora a 40 concellos das 4 provincias. Unha medida dura, pero inevitable, porque sobre os nosos currais voa a fantasma da gripe. Unha medida dura, pero necesaria. Imos a trazar ese mapa, Bernardo. A que concellos afecta esta medida? Sí, Rocío, lembremos que dende xaneiro deste ano eran 11 concellos onde se aplicaban e a partir deste luns, día 10 de novembro, súmanse 29 máis. Serán 40 municipios en total e establecense dúas categorías de zonas, sobre todo humidais e concellos de costa. Dunha banda, as de especial risco, o Grove, Sanxenxo, Meaño, Ribadumia, Cambados, Ordes ou mesmo Xove, na Mariña de Lugo. E logo están as novas zonas de especial vixilancia, entre elas Ortigueira, Cariño ou Porto do Son, na provincia da Coruña, en Lugo, Ribadeo ou Trabada, Xinzo, Vilar de Santos ou Sandiás na provincia de Ourense, ou na de Pontevedra engádense a Guarda, o Rosal, Tui, a zona do Baixo Miño, Redondela ou tamén Moaña. Hai máis, ata 40, dicimos, ante calquera dúbida, poden consultar ese mapa interactivo disponible en g24.gal con todos os concellos onde se aplican as novas normas. En total, as medidas afectan a máis de 21.000 explotacións, a maioría pequenas e de autoconsumo. Son granxas que deberán manter as aves en espazos pechados, garantir que coman e beban no interior e evitar o contacto con aves silvestres. Tamén se proíbe criar patos ou gansos xunto con galiñas e participar en feiras ou exposicións con aves. En Galicia, ata o de agora, só se detectaron casos en aves silvestres, 9 positivos fronte aos máis de 70 casos detectados no conxunto de España. E as aves silvestres, ollo, seguen a ser o principal vector de transmisión da gripe aviaria en Europa. Rianxo é outro dos municipios que se suman á lista. Ali estamos hoxe porque xa se preparan pro que toca a partir do luns, non, Óscar? Churras, churras, compañeiros, aquí estamos entre as mellores galiñas de Galicia, as galiñas de María que están coidadas, son galiñas, pero da casa, María. De feito, temos aquí unha sorpresiña, e que xusto nas súas mans, os seus brazos, temos aquí este poliño que non sei se identificades. Este poliño visitámoslo hai tempo porque foi o único que sobreviviu aquel apagamento, María. Exactamente. Como lle chamáramos? Chamáramoslle Galloso, pero claro, non lle sabíamos lo seso, entonces agora salenos unha chica. Saliunos, chica, daquela como lle temos que chamar agora? Ai, bueno, non sei, pondelle o vosso nombre, pero bueno, ela tranquiliña, é moi xeitosa. De momento, min Gallosa, pareceme bastante guai, así tamén non se pisa con Galloso. Pero parece que lle gustou, viste? Mira con que ansia che mira. Sí, que é certo que nos mira con ansia. Verdad que sí? Aí está. É moi chuliña, Esta poliña que medrou moitísimo neste tempo desde que che visitáramos, pero que tamén tivo que aguantar o seu. Claro, tuvo que dar supervivencia, porque había as máis grandes e, bueno, pero ela foi salindo, soubo defenderse na vida. Soubo defenderse como se vai saber defender deste confinamento que teñen que pasar as galiñas. Como levas tío de ter que telas pechadas? Home, se ten que ser... Bueno, realmente xa vistes que eu tiña bastante cerradas xa, non? Pero, bueno, as pobriñas salir encanta e empezan a cachar por aí polo chan, dá gusto velas. Teñen que dar unha volta este fin de semana, non coller un pouco de aire. Aproveiten o fin de semana que é o que lle queda. Porque claro, elas levan o mal, levan con moito estrés, como as ves ti? Home, claro, eu penso que é normal, ainda xa digo, non é, son animales, pero teñen o seu sistema, e claro, ven a porta e tolean por salir. Eu creo, María, que ti tes aquí como unha especie de balneario de galiñas, porque véxote agora mesmo aquí con Gallosa
gallosa na man, e digo, esta está moi tranquiliña, está como un canciño Están aquí. mirando, di, que pasa aquí con esta xente? Verdad, que che están mirando, Que te eras guapa xa desde pequena, verdad? É famosa, ademais. Guapa e famosa. E logo As non. mellores galiñas que Pero- temos aquí en Galicia, María. Moi ben. Telas ti aquí en Rianxo, isto da gusto. E, compañeiros, non sabedes que alegría e que emoción visitar agora a Poliña Gallosa, pero que de maior. Ora xa é unha chica grande. Mándalle un bico aí a Rocío de volta para o plató. A ver, ela ou eu? As Sí. dúas. ¡Mua! Verdad, as dúas, verdad, mira que chula. Verdad que está moi atenta. Bueno, chicos, pois nada, non vos riades máis. María, eres encantadora, de verdad. Eu que alucino como medran estes poliños, porque coñecimos aí a Gallosa cando era un poliño moi pequeno que naceu no apagamento, é unha poliña do apagamento, e mirades xa que grande está. Bueno, a ver, para as galiñas, vale, o pasan mal, porque teñen que estar pechadas, como nos contaba María, pero claro, é unha medida moi necesaria, é dicir, porque se este virus entra, é que é máis letal aínda que a dermatose da que vimos falando estes días. Sí, non é a primeira vez que en Galicia hai que adoptar este tipo de medidas, xa por exemplo en 2022, e dimos expertos que imos a ter que acostumarnos un pouco a este tipo de situacións. É certo que en Galicia de momento non afectou a ningunha galiña, ou hai que dicir que tamén esta medida non somente se afecta ás galiñas, tamén, por exemplo, se algún ten algún parrulo doméstico, algún pavo e demais, pois tamén que sepa que ten que facer exactamente o mesmo. Pero, bueno, de momento o que vimos é a afectación en aves silvestres, bueno, isto é unha medida necesaria, eu creo que ímonos portar ben, e o que está claro é que ter galiñas así para uso doméstico cada vez é un pouco máis complicado, porque entre o rexistro que hai que facer coas galiñas e dos galiñeiros, e agora esta cuestión, ter ovos na casa... Totalmente. Ademais, vendo nas cifras, Pablo, ao final esta medida, facíamos antes o mapa por concellos, vai afectar a 21.000 explotacións particulares, pero semella unha medida efectiva, porque o ano pasado pusose en marcha e aquí non entrou, así que... Sí, 21.000 máis as 3.000 e pico que levan desde xaneiro pechadas casi 25.000 explotacións, e afecta sobre todo non tanto as explotacións, digamos, profesionais, sino a esas explotacións familiares de autoconsumo, nas que lles custa moito aplicar estas medidas, porque como vemos a enfermidade se está transmitindo sobre todo mediante aves silvestres, hai que evitar o contacto entre as aves silvestres e as aves de curral, patos tamén, ocas, etc. E claro, eso supón un sobrecuste para unhas explotacións que en moitos casos pois están xa bastante anguriadas económicamente. O que un se pregunta é por que o Goberno Central, o Ministerio neste caso, está dictando todas as normas sobre esta enfermidade, pero no caso na dermatite nodular das vacas non, deixou que sexan as comunidades autónomas as que... E como interpretades isto? Bueno, hai unha diferencia así clara que neste caso sí que hai risco para a saúde humana, no caso da dermatite nodular non, pero sí que concordan en unha cousa, é dicir, en caso de que as explotacións se vexan afectadas tanto nunha enfermidade como na outra, hai que sacrificar a toda a cabaña. A ver, estas medidas, ao final, José Manuel, sempre acarrean un certo custo, porque, a ver, todos os que teñen galiñas na casa saben que se están estresadas, como nos contaban aí no vídeo, se están pechadas, van a producir menos ovos, que é o mal menor, porque o estás facendo para que non entre a enfermidade, pero que ao final estas medidas pros que teñen animais, bueno, pois tamén teñen consecuencias, non? Claro que sí, é complicado. Estamos a falar dunha infección causada por un virus, a influenza A, por eso de aí a gripe aviar. Concretamente, como apuntaba Pablo, nos aquí en España, en Galicia, Castilla-A Mancha, Andalucía, etc. En Madrid mesmo temos a unha variante que é a H5N1, que efectivamente sí pode ser contagiosa mesmo o ser humano, pero con un contacto moi prolongado e directo con ese tipo de aves. Por lo tanto, non hai moitos registros de eso, efectivamente. E por outro lado, tampouco hai transmisión entre humanos, entre aqueles que terminan infectados. O que sí que é certo é que xa sabemos que houve 14 brotes, xa sabemos que en total houve, fíxate, Rocío, 2 millóns, como ti apuntabas, de galiñas sacrificadas. Que implica isto? Isto implica que hai que ter moito cuidado. Na contorna europea son 139 focos. Solo en Alemania
Alemania casi que 60. De aí que se pechen as feiras e intercambio, compra e venta deste tipo de aves. Pero mira unha cousa, Rocío, tú que sempre estás preocupada por este tipo de cuestións, polo impacto deste tipo de cuestións nas familias galegas e sobre todo nas familias máis vulnerables, pois fíxate, isto repercute directamente precisamente no precio da carne e no precio dos ovos que ti querías que tratásemos nun programa fai un par de semanas. Correcto. Nos últimos anos xa que se incrementou o precio dos ovos un 30%, solo de xaneiro a agosto un 15%. Eso repercute nas familias, porque é un alimento básico das familias galegas, sobre todo as vulnerables, e tamén dentro do ámbito da repostería, do pan, das fariñas, en fin, dos postres, todo eso, en fin, é terrible, pero por eso temos que facer este tipo de medidas excepcionais para, digamos, poder evitar causas maiores. Absolutamente, José Manuel, de feito, a última vez que estivemos todos os medios de comunicación falando de como aumentar o prezo dos ovos foi cando en Estados Unidos, con Embraderes, tiveron esa epidemia de gripe aviaria, tiveron que sacrificar millóns e millóns de galiñas e subiu o prezo de xeito exponencial e directo. Alejandro. €1 un ovo. Chegou a costar en Estados Unidos imaginade o que suporía eso para a economía en xeral, co de ovos que se consume, non? Por eso mesmo eu creo que é evidente que hai un círculo vicioso, perdón, ao revés, un círculo virtuoso neste caso, verdad? Que máis controles sanitarios, máis seguridade e ao final hai menos consecuencias a longo plazo. Eu creo que quizáis a sensación que temos un pouco é de que agora hai máis epidemias que antes, pero estou convencido, isto é unha cuestión plenamente intuitiva porque non fixen un estudio, que xa había epidemias de toda a vida, ancestralmente. Ao revés, están máis controladas. Exacto, e agora está moito máis controlado, pasa que informamos delo, e por tanto, quizáis, digo, tamén porque a xente tampouco teña a sensación de que agora hai epidemias cada 2 por 3, non? Seguramente que hai agora un control moito máis riguroso e moito máis estricto sobre calquer tipo de foco infeccioso e que precisamente este tipo de medidas, por moito que podan alarmar, o que supoñen ao final é unha situación positiva cara a economía. Sí, e proteger aí as nosas galiñas, entre elas aí Gallosa, que volvemos a mandar un biquiño moi forte a María, que sabemos ademais que nos ve todos os días dende a súa casa.